batería dos pequeniques. Este é o galardón que recibirán 22 persoas este venres. Será na Gala de Milagrosistas 2019 que se celebrará no restaurante Manuel Manuel. Alí, persoeiros relevantes do mundo social, político e cultural de Lugo serán homenaxeados polo seu bo facer co barrio. Nesta ocasión valoráronse 64 propostas. Logo reunímonos e o que facemos é valorar a relación co barrio, a relación de actividade que poida ter esa persona, a trayectoria profesional, a proyección do barrio hacia fora. Entregaránse os galardóns de milagrosistas das Forzas de Seguridade do Estado, do mundo da enseñanza e da cultura, da xuventude, do mundo artístico, do empresarial ou comercial, dos medios de comunicación, da vida social e movementos veciñais e tamén os milagrosistas da vida política. O mesmo patrón desde hai 27 anos. Estamos chegando prácticamente á 30 edición do premio, co cual nos estamos convertindo nun dos premios máis longevos de Galicia. Nos Milagrosistas 2019 está previsto que asistan máis de 450 persoas que gozarán dunha velada que incluirá as pezas musicais que cada un dos milagrosistas do ano elixiu para o momento da entrega do galardón.